El sonidito se me coló. Pórtate ben. Empezamos a falar polas redes sociais e xuntámonos un día os dous no seu piso en Santiago sin conocernos de nada, só nos viramos esa vez para xuntarnos para cantar e tocar, que era o que nos gustaba, e montamos unha peza que era Cerqueda, que ele xa cantaba coa súa selección, co seu grupo, que a mí gustaba moito cantar, e un día pois co acordeón ideei algo ali, unha melodía, e xuntámonos para a ver que salía dali. Empezamos a cantar así nos sitios e subimos as redes cando fixen o concerto de fin de grado do conservatorio. E hai unha copla que di: tua nai ten un tobello do porco que ha de matare, tamén ten berzas na horta das coles que ha de plantare. Amigos nosos e tal, cando a cantaban por aí, como que chegaban aí e facían así un pouco a letra por riba a ver que salía tal. E un día a miña irmán, indo pa unha viaxe, chegou un momento que estábamos un pouco cansados da canción, dixemos en que momento fixemos isto, puxo máis 9 da mañán, tacatá, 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 e eu estaba ali na ventanilla tal, e de repente parou a canción xusto nesa copla e díxome: xa vi unha pregunta, que significa tobello? E eu quedei asinando pa ela con cara de: Martina, que estás dicindo ás 9 da mañán? E eu en plan: tal, tobello, que gracioso. Díxome: no, que significa tobello? Miña nai empezou a partirse da risa e tal, e dixo: Marti, ti sabes como é a copla? E díxome: tua nai ten un tobello? E eu: no, un tobello. E ela: do porco, tal, claro, non sei que. Entón, empezamos a delirar, miña nai chamoulle tobello meu pai, empezamos a tal. Entón, un día, claro, dixemos: joder, hai que poñer un nome ao grupo que queremos montar. Preguntámoslle a ChatGPT, preguntámoslle aos amigos. ChatGPT decía marea sonora, sonidos folclóricos, un pouco de todo. Entonces, dixen eu: e se chamamos un tobello, porque eu son unto e ele bello, e dixemos, e este ao principio era como, que un tobello, non sei se me gusta, tal. Ao final dixeu: sí, que verás, tal. Preguntamos aos amigos: un tobello, un nome maravilloso. Pois quedou un tobello, non? Quedou. Esa historia. Claro, un tobello, nucha mucha, esto vai así. Escollemos un pouco as pezas que máis nos gustaban, así un pouco, como a quen di, pouco ao chou, pero tamén nos basamos en recollidas das que nos fixemos e de pezas que nos foron gustando cando escoitámolas. Es de informantes as que tiñamos aprecio. Básicamente, cancións que cando íbamos recoller nos encantaban nese momento, pois foron as que escollimos. Nos concertos intentamos un pouco facer rollo un pouco didáctico, no sentido de que, ao final, un pouco sin darnos conta tampouco, temos pezas de todas as provincias, Asturias, e tamén temos algunha canción, como é Don Gato, que son cancións infantís, que tamén se botaban antigamente. Entón, ao final, tamén botamos algún romance, que tamén é parte da tradición. Ao final, xuntamos un pouquiño... Claro, un rollo didáctico, intentamos explicar onde sacamos as cousas, de que lugar son, por que son así, por que se tocan dunha forma ou doutra, cun instrumento ou outro, sempre, innovando un pouco, meténdolle o acordeón con melodías que ou ben que versionamos de outras melodías que sí que sabemos, ou de gaita ou tal, ou ben inventadas, pero intentamos facer un rollo didáctico para que a xente tamén saiba de onde veñen os cantares que botamos nós e moitos outros grupos, e que haya un pouco unha conciencia sobre as recollidas e de onde ven todo isto. Eu a primeira vez que escoitei falar das recollidas, xa escoitara algo antes, pero moi pouco. Foi cando entrei en Cantigas, que debe facer xa 4 anos, e conocín a Alex e a Miguel, que salían a recoller continuamente, e foi cando vin un pouco máis o traballo que era, porque eu penso moitas veces, cando empecé en pandeireta ou a cantar, eu non sabía de onde viña todo eso. Sobre todo nas asociacións ainda falta moita conciencia. Os nenos non saben de onde ven o que cantan, os nenos non saben de onde ven o que toca. Creo que é superimportante a base de todo que na asociación se implique e que se explique de onde veñen as cousas, que se ensine a base de ver vídeos, que se ensine as diferenzas, que se ensine tamén a saber interpretar cousas de diferentes sitios, sempre dando respeto e de que os nenos teñen que ser conscientes do que hai. Ao final, eu tamén empezamos por Alex e por Miguel e por Leti, porque son 3 personas que, conocíamos as ruadas e víamos as historias en Instagram, o que publicaban e tal, e os dos nos interesamos moito, abrironnos a porta, deronnos a man para poder meternos no mundo, e levamos a 2 aniños que, ao final,
é algo que cando te adentras descubres moito máis alá, que ao final as asociacións sí que se aprende moitísimo, pero realmente onde aprendes e onde comprendes o sentido de todo é indo polos lugares, e iso, creo que nas asociacións debería haber moito máis, que se debe enfocar máis con este tema. Asturias, non? Sí, Asturias. A Ibias, creo que foi máis lonxe. Fomos 3 días aos Ancares, con Alex, con Miguel e con Marta. Estamos ali 3 ou 4 días. 3, creo. Fixemos parte galega, parte de Asturias e fomos por ali. O máximo foi Asturias. Sí. A ver, sí que é verdad que eu creo que este camiño non é o que máis vende, por así dicilo, e agora está triunfando outro tipo de música que bebe, en teoría, da música tradicional, e que sí que atrae a moita máis xente nova, pero nós o que notábamos desde o principio é que faltaba un pouco como grupos que aparte dos grupos folclóricos, por así decirlo, que conservaran a música tradicional tal e como é. Despois sí que é verdad que podemos meter cousas que non son exactamente así, pero ao final eu creo que se conserva bastante como é originalmente. Eu creo que faltaba un pouco deses grupos e que siguen faltando. A xente está descubrindo que é a música galega, moitos grupos de onde ven esa música que fan son necesarios, pero tamén é necesario ter grupos que conserven todo un pouco cunha idea máis fiel, sobre todo porque a memoria que se esquece é a que nunca se vai levar a cabo ben. Nos no coche tamén e nas festas tamén escuitamos artistas referentes, o que sei, pois Tanxugueiras, viñamos escuitando Baiuca, Mondra, pero ao final tamén nos gusta ir a unha foliada e é o que falábamos sempre, non aspiramos ao son do camiño, aspiramos a ir a unha foliada, ter 10 personas e que 10 personas bailan e canten toda a foliada con nós e nos ter, pois, o mellor unha hora de concerto, baixarnos que suban eles e nos disfrutar igual que o fixeron eles. Ao final, eso, non soñamos con 25.000 personas, soñamos con que a xente que nos veña a ver, pois que disfrute, que bailen e cante sobre todo. O outro día estuvimos en Brandeso e foi maravilloso, bueno, isto porque estaba na súa parroquia, estaba living, pero claro, ver a xente disfrutar e ao final entender un pouco o concepto e que a xente despois veña e diga que interesante, non sabía que ainda había xente que fora polas aldeas, non sabía que estos cantares viñan de señoras. É moi gratificante, é o que buscamos basicamente. Que queres? A verá. Fluímos moito, o sea, non queremos ir nin deprisa, nin tampouco moi despacio, porque as cousas deprisa ao final moitas veces tamén o mellor te arrepintes ou sacas algo e depois dis, pois jova, o mellor isto tíamos feito de outra forma. Non queremos ir rápido, queremos facer as cousas que nos apetezcan no momento, decidir, somos dous, e ao final poñernos de acordo tampouco é tan complicado. Entonces, bueno, pouco a pouco, se ten que haber disco haberá, e se non, pois non. Pero bueno, os concertos esperamos seguir dándos, sitios guais onde nos apetezca e disfrutar e pouco máis. Pois eu creo que no noso grupo o sentido que cobra é basarnos no que aprendemos. De cara adiante nunca sabes como vas a evolucionar, nunca sabes o que che pode presentar a vida, nunca sabes como grupo. O mellor tamén nos cansamos dentro de 5 anos de telo grupo e o mellor mandamos todo a pasear, no? Nós, o camiño que imos seguir por ahora é basarnos no que aprendimos, basearnos no que nos gusta de verdade e as outras cousas están moi ben, obviamente todo é ben merecido, sobre todo para un momento na que a lingua pois, está vivindo unha situación de moita precariedade, de moi mala vivencia. Entonces todas as músicas que apoyen a isto pois, serán ben recibidas, pero bueno, nós tiraremos das recollidas do que nos enseñan os maiores, non? Sí, claro que sí. Para mí os referentes siguen sendo todas as persoas que che abren a porta da casa e che enseñan a cantar, a bailar, porque ao final nunha escola de música ou nunha agrupación aprendes a tocar, pero eu creo que despois cando realmente, unha vez que xa sabes algo, aprendes e lle ves o sentido a todo, a saber por que se tocaba, por que se bailaba, que non era outra cousa máis que a divertirse, porque era o que había, é cando o atopas nas aldeas. E para min os referentes sempre serán as mulleres e os homes que se prestan a ensinar. Sí que hai unha oferta moi grande de festas, de foliadas onde ir, todo o fin de semana hai en todos os lados algo cerca da casa, pero realmente onde se disfruta é
cando non hai leis, cando non hai cartos, cando estades ao mellor 8 personas, estades todas tocando, algunhas bailan, outras tocan, outras bailan, outras tocan, sin unha orde e sin ter que mirar se salimos a pré, se salimos perdendo, se ganamos os cartos, se o ano que vemos a poder facer a foliada outra vez, simplemente que seipas que a xente que lle gustou o que fixestes, que lle gustou o que saliu, que a xente o pasou ben e que van volver non por hai que dar cartos a esta asociación ou hai que tirarles para arriba, simplemente porque pasaron ben. Xuntarse sin un fin económico é o mellor que temos e eso sí que está perdendo un pouco. A mí gustame moito as ruadas ou foliadas máis ben tirando a pequenas. As grandes tamén para min para toparse ca xente, porque a mellor atopas a xente que casi nunca ves, pero o que vexo é que moitas foliadas que empezan sendo foliadas van evolucionando e vanse convertindo en festivais. E a mí non é algo que me acabe de encantar, porque ao final ves este concerto e acabouse. E ao final era o que foron toda a vida as ruadas. Para min eso estáse perdendo. Eu creo que eso sí que se debería conservar máis, porque, bueno, paréceme que se quere imitar un pouco os festivais de outro tipo de música como para darle reputación á nosa música como se non a tuvera xa de por sí, que necesitaramos que isto sexa un baño de masas, que é verdad que económicamente vindo máis xente sempre sabe mellor, que non hai que idealizar, que os cartos fan falta para pagar os grupos, que todos teñen que cobrar, que non podemos andar tampouco de balde por aí, porque non anda ninguén, non imos andar nós tampouco. Eu sí que boto un pouco de menos ese sentimento de estamos aquí os amigos, botamos unha canción, un baile por pasalo ben. Ao final era unha música na que collía todo o mundo, non había esa técnica de ten que ir todo milimetrado, que a ver, si hoxe en día buscase moito porque estás elevando a nosa música a exhibicións, a concursos, a festivais, e sempre buscas ser o mellor, que saia ben, pero ao final era unha música na que collía todo o mundo e ao final cantaban por pasalo ben, que é o sentido que ten, cantar e bailar por pasalo ben, eu creo. Sí, é alucinante como usaban recursos técnicos musicais que unha persona hoxe en día estudiando incluso non sería capaz de facelo tan improvisado. E cando fixo o conservatorio, por exemplo, acórdome en linguaxe musical que hubo unha vez que abrimos un libro e poñía modo dórico, frigio, misolidio e dixemos, mi madre, para que quererei saber isto? Se estou tocando un acordeón con uns botóns en cada lado. E despois, cando realmente empecé a facer a recolla, escutar as señoras cantar, ves como estos modos frixios e todo isto entra na música tradicional dun xeito totalmente improvisado. O sea, que realmente era xente que pois son Mozarts e Beethovens, pero do noso país, é xente que fai unha música increíble, con unha calidade increíble, dependendo da zona, que é maravilloso ver como esa xente sin ninguna cualidade musical, que simplemente o facían para escapar do traballo, porque o mellor estaban un sábado todo o día labrando ou recollendo a casa ou facendo os labores que non podían facer noutro momento, e mellor pola noite o único que querían é tocar a pandereta e bailar, o que dixemos antes, sin un fin económico, simplemente para poder descansar, para poder festexar. Entonces, ver que técnicamente, o sea, musicalmente, esta xente é capaz de facer cousas tan grandes que ainda xente estudiando hoxe en día non sería capaz de facelo de maneira tan improvisada, é moi rico. Pérdese, porque moitas veces caemos na simplificación das cousas ou caemos en non pararse horas e horas a facer a melodía ou horas e horas a mirar as notas. Entonces estas cousas pérdense, pero realmente somos un país moi rico en, bueno, patrimonio oral, chámalle, sobre todo por la técnica musical que teñen esta xente. Non sei que dicir, porque a mí encántame, flípame todo isto, toda o que se ven sendo a Costa da Morte, o xeito de tocar a pandeireta que hai nesta zona, pero tamén me encanta, por exemplo, o que ven sendo a comarca do Condado, Mondariz, a maneira que teñen de adornar, de altear, que me parece flipante. Entón eu, a verdade, non sabería moito que dicir exactamente. É que son melodías super diferentes, son xeitos super diferentes, con personalidades super diferentes. Aquí, pois eu que sei, pois eso, na zona de Carballo, Bergantiños, hai unha forza que non hai no sur. No sur hai unhas melodías cuns adornos que non as hai aquí. Entonces, claro, é como elixir un pouco entre papá e mamá.
E despois, claro, entra a zona da montaña, que tamén pues, son melodías máis especiais, porque beben tamén de tradicións pegadas como as asturianas. Entonces, pues bueno, non sei, moi difícil. Sería como papá, mamá e irmán. É moi difícil de elegir. Eu creo que unha empuñada. Se vou tocar eso morrer? Pero... Canto tempo podo tocar? Porque fago un recorrido... No, unha empuñada creo que tamén. Sí, unha empuñada... O sea, tocar unha empuñada con unha persona e ver que vos estás entendendo e que a forza que cantaban sigue estando aí, eu creo que é moi gratificante, sí. Se queredes que vos cante, dademe un pano de roscas, que eu non nacín pra divertiré un fato de papa moscas. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. E punch. E agora que fago? Me tiro. Toca pandereta, toca, que esta noite hai o serán e ti eres miña compañeira pra esta noite namorar, pra esta noite namorar.